Pois unha verdadeira mágoa porque tiña unha oportunidade de ouro de conseguilo, enfrontábase diante do Avilés, aínda que non hai que perder de vista, de feito Rafa fixo o partido do Avilés a fin de semana pasada diante do Celta B, que o Avilés é o segundo clasificado. O que pasa é que hoxe algo ten este equipo. estivo moi preto a vitoria, non? Sí, porque ademais o Avilés incluso doulle volta ao marcador a prácticamente 10 minutos, seguramente o achaco máis a erros de atención, de concentración do Racing, lle dou a volta ao partido. É certo que o Racing topou 10 minutos, un penalti, última hora, e unha posibilidade de xogar en superioridade numérica, pero xa o partido estaba moi desgastado a nivel xa de forzas físicas e non atopou seguramente o premio do gol da vitoria. Estamos a ver a xogada do 1-0 na primeira metade, ese gol marcado por Josu Villar, e este é o que do que falaba Rafa Sáez, que esa reacción entre o minuto 5 e o minuto 10 da segunda metade. Primeiro gol de Javi Camochu, que é un xogador que coñecemos moi ben aquí en Galicia, que comezou a temporada renqueante con algún problema de lesión, pero pouco a pouco vai entrando na dinámica do equipo do Avilés, demostrando pois o que ten, que é un xogador para marcar en segunda B 10-15 goles tranquilamente. E este o 1-2 marcado por Alex Arias, un xogador que está acreditando un gran momento. E a dueta parella goleadora do Avilés a semana pasada tamén contra o Celta B. Aí estamos a ver ese 1-2 e as cousas que se poñían complicadas para un Racing de Ferrol, que iso sí, nunca perde a esperanza, sempre está aí empurrando. E logo foi un partido con moitas interrupcións tamén no segundo tempo, fíxose complicado xogar. Botou man de Manu Barreiro, por certo, que era unha baixa importantísima a fin de semana pasada e non puido ser titular neste partido, xogou os últimos 15 minutos ata que chegou isto, o penalti cometido por Ángel. Ángel, que tiña un cartón amarelo da protesta do primeiro gol, e aquí recibe o segundo. Segundo cartón amarelo, creo que ese penalti é dos que le gusta pitar a calquera árbitro, Habería que ver que facía Mateu Laoza. que non admite dúbidas, e a xogada do empate a 2 transformado por outro cazagoles como é Jorge Rodríguez. Empate do